Un ano máis o deporte e a solidariedade irán da man na carreira pola diversidade que organiza a Asociación Ámbar en colaboración co Concello de Ribeira. Será o domingo 11 de maio na esplanada de Coroso a partir das 10 da mañá. Esta carreira é unha proba pois pioneira que empezou pois facilitando ya ás persoas con diversidade funcional a poder participar en igualdade de condicións que as persoas salindo en grupos, salindo en equipo, facendo equipo como tal e dándolle o seu hueco na sociedade como todos consideramos que ten que ser. Porque é unha proba pois, que dá visibilidade ás persoas con diversidade, tamén resaltar todo o traballo que está facendo a Asociación Ámbar non só nesta proba característica proxecto pioneiro que é as carreiras e máis o que é a andaina, senón tamén pois todo o proxecto que ten de comunidade, que fai todo ao longo do ano, pois o traballo que fai para a inclusión e integración dos usuarios e das usuarias pois na nosa sociedade, non? Na proba incluiránse distintas categorías, ademais das carreiras escolares, a absoluta, handbike e cadeira de rodas, haberá tamén a posibilidade de realizar unha andaina. Ás 10 da mañán vai salir a proba absoluta, que hai outras categorías tamén, como a zapatilla inclusiva, como a handbike, un pouquiño despois, ao acabar a saída esa, vai empezar a andaina, que son 3 kilómetros, que se pode facer con mascotas, que é para todo tipo de públicos, que para os que non estén ao mellor pois acostumados a correr esos 5 kilómetros se lle vai facer máis doado e poden participar. Todo o recadado na proba irá destinado á entidade para organizar saídas e respiros familiares. Tamén haberá a posibilidade de facer unha doazón solidaria a través do Dorsal Cero. Está o Dorsal Cero, que para quen queira participar e non poida estar presente e queira apoiar a causa, pois que se pode inscribir na páxina de Cronotec. E nada, animar a participación, porque tamén vamos a ter algunha sorpresa como, bueno, pois un fotocall ou un concerto a posterior da carreira, e, bueno, pois animarmos porque é unha xornada diferente para compartir, para favorecer esa inclusión da que falamos e da que creo que estamos comprometidos e se nos ve durante todo o ano nas accións que levamos a cabo. As inscricións para participar na proba xa están abertas, podéndose realizar ata o día 6 de maio a través de Cronotec.